O primer foro de paisaxe e viño nas terras do Sil naceu ca idea de potenciar a comarca de Valdeorras, unir o que é o camiño de inverno, o seu paso por Valdeorras, a única comarca, a de Valdeorras, dentro de toda Galicia, donde hai covas donde antiguamente se elaboraba o viño. Pois nada, Azimut parte como un proxecto para salientar por enriba da mesa nunhas cápsulas, nunhas píldoras digitais, pois o que é o patrimonio galego, así máis vencellado co paso do tempo, pois con artistas de vanguarda como Juven Cala e Marta Verde, que é unha artista visual, pois facer ali unha peza que pensamos que quedou moi ben. Aproveitando a peregrinación de Carlos Casares, un grupo de amigos, de xente, que foi coberta por Suso Lobato, precisamente, da Voz de Galicia, pois encargamos a Suso Lobato que fixera unha serie de fotografías basadas nos textos sobre a peregrinación e sobre o viaxar de Carlos Casares.